Heroes en decembro estrease mañá no Auditorio de Ribeira. A mostra de teatro arranca con esta obra na que se trata un tema tan delicado como o suicidio xuvenil. O Auditorio Municipal de Ribeira abre mañá as súas portas para dar comezo á mostra de teatro do municipio. Este ano arrancará co espectáculo Heroes en decembro, que preparan as compañías profesionais Vórtice Escénico, Ancoraxe e o Centro Dramático Galego. Esta semana estiveron realizando unha residencia teatral no municipio e mañá subiránse as táboas para representar a obra. A primeira obra que vai a estrear a Mostra de Teatro de Ribeira deste ano, pois temos aquí xa cunha residencia, tamén a primeira residencia que facemos, e temos aquí pois a todas as artistas, non, que levan aquí xa toda a semana practicando para estrear mañá, como sabedes, pola mañá para un público infantil, para as escolas, e despois xa á noite, ás 9:15, iniciando a Mostra de Teatro. Esta temática necesaria tamén de plasmar aquí, non, o suicidio adolescente, un tema tamén pois importante de abordar a través da arte e da cultura, e sí que pois quero remarcar que esta residencia artística non é a única que imos a facer na mostra, temos tamén a residencia de Alberto Bello, que vai a ser máis tarde, premiado pola Deputación da Coruña tamén este ano. Heroes en decembro conta con texto de Eva Mir e a dirección de Sara Rey. Levan case 2 anos traballando nesta obra, dende decembro de 2023, e agora verá a luz coa súa estrea no Auditorio de Ribeira. Tamén importante salientar a confianza que tivo o Centro Dramático Galego en nós, porque é unha coproducción de Ancoraxe, Vórtice Escénico e Centro Dramático Galego, que é unha parte fundamental para a financiación do proxecto, e despois pois, axudas como a do Concello de Ribeira, que, séndonos unha compañía de nova creación, nos abre as portas deste auditorio enorme, maravilloso, para poder estrenar, porque, ao final, por moito que nos ensaiemos, se non temos un lugar onde culminar o proceso, pois non podemos avanzar. E as sensacións de representala por primeira vez ante o público sobre as táboas están a flor de pel. Moi interesante porque sabemos que vai ser un público obxectivo, porque é un público que sabemos que en Ribeira ven activamente o teatro. Vimos cando intentamos coller entradas para as nosas familias que daban 20, entón é moi interesante porque non vai haber público amigo que nos abrace se vai mal, non? Vai ser un público obxectivo que realmente nos dé un feedback de si isto é interesante ou non. Entón, eu creo que é moita emoción nese sentido e moi agradecida, pois eso, con ver que está todo cheo. Hoxe ultimáronse detalles para encaixar todas as pezas, tanto da escenografía como a hora de pulir detalles para a primeira función. Falta facer aí un último ensaio para completar toda a maquinaria, revisar os volumes, porque este equipo de son é demasiado, ás veces, do potente que é, non? Hai que estar como moi pendente de que non pete toda a música por todas partes. E nada, eu creo sí que acabar de encaixar as pezas, pero estamos listas para sair. Isabel Garrido protagoniza a obra e afronta a estrea de Heroes en decembro con moita emoción. É un honor porque ao final eu creo que todas as miñas compañeiras máis eu creo que nos metimos a ser intérpretes por poder facer este tipo de textos que conten historias e que toquen a xente e que signifiquen algo. Este tema tan importante, además, estreando en setembro, que é o mes da prevención do suicidio, pois parece que caeu perfecto, que Ribeira nos acolleu maravillosamente, todo o mundo aquí, a verdade, que nos está tratando como se fóramos de aquí, o sea, é unha maravilla. Pois moi contenta, nerviosa, pero, bueno, os nervios é porque é algo importante e porque nos importa, non? A obra fonda no suicidio xuvenil e, no seu caso, para preparar o papel, foi un proceso no que buscou as semellanzas entre ela mesma e a súa personaxe. Este tema que é tan delicado, eu creo que é unha mestura de coller a personaxe, collerte a ti e que tedes en común para poder entrar con respeto, con agarimo, con ganas, e ir pouco a pouco facéndote a ela, dialogando con ela, entendendo sempre as súas razóns sen xudgala, porque senón estarías vendo dende fora, non é interesante iso tampouco. Entón, pois sí, con agarimo, estando con ela e entendendo por que fai o que fai, o bo e o non tan respetable que fai, pero sí. Agora xa contan as horas para amosarlle ao público o resultado final, e no seu caso, isto supón un momento de diversión. Ao final, encántame este traballo, teño a sorte de poder dedicarme a isto,
Entón, pois, sí, emoción, moitas ganas de ver como reacciona o público, de ver o feedback que nos dan, pois moitas ganas xa de sair, xa de deixar de ensaiar e darlle xa. Mañá o equipo formado tamén por Andrea Blanco, Marcos Grandal e Ana San Fernando estrearán no Auditorio de Ribeira Heroes en decembro, inaugurando tamén a Mostra de Teatro.